O Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade unha proposición non de lei para instar a Xunta a continuar co expediente de caducidade da concesión da mina de San Fins en Lousame. O acordo contempla tamén o requirimento á empresa para que recupere a zona. Que tal saúdos, o novo presidente da Mancomunidade do Salnés convoca o seu primeiro pleno ordinario pro venres da semana que ven. Malia ter tomado posesión no mes de xaneiro e as sesións ordinarias ter que celebrarse cada 2 meses, ata o de agora aínda non se fixera ningunha. O anuncio desta convocatoria producíase esta mañá apenas unha hora despois de que o PSOE anunciase que ian presentar por rexistro unha solicitude de convocatoria. Os socialistas denuncian que o PP ten secuestrado, din, o organismo comarcal. O Concello de Pontevedra pecha a súa modificación de crédito contando co apoio do PP e do Partido Socialista. A negociación permitirá incorporar máis de 10 millóns de euros ao orzamento inicial, que superará os 125 millóns. A modificación inclúe as subvencións aos clubs deportivos, os premios Feroz ou a obra da reforma integral de Rosalía de Castro, entre outros. Xa está en marcha a sexta edición do Obradoiro de Viticultura que impulsa a Mancomunidade do Salnés. 8 mozos e mozas reciben formación nun sector cunha alta demanda na comarca. A actividade estáse desenvolvendo en Pazo Aión, onde precisamente tamén esta mañá tivo lugar un show cooking do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Xa están aquí as festas do San Xoán de Pollo. Os festexos prolongaránse do 22 ao 27 deste mes. O domingo 23, véspera de San Xoán, será a xornada central. Non faltarán neste día as paradas tradicionais da celebración, como a recollida das ervas, as fogueiras ou a tradicional sardiñada. Tamén ao longo das festas teremos a visita de varias orquestras, entre elas, por exemplo, a Panorama ou Cubo. E a falta de 3 semanas pro inicio dunha nova temporada da ACT, Cabo de Cruz prepárase para competir un ano máis na liga máis importante do remo a nivel España. A embarcación masculina espera mellorar o seu sexto posto na xeral do pasado ano. Pois con todo isto arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade unha proposición non de lei para instar a Xunta a continuar co expediente de caducidade da concesión da mina de San Fins en Lousame. O acordo entre todos os grupos representados na Cámara Galega contempla tamén o requirimento á empresa para que execute un proceso de restauración do dominio público hidráulico, incluindo a retirada dos residuos mineiros acumulados nas presas e a restauración ambiental do leito do río e de toda a contorna afectada. Instan tamén á Xunta a que proceda a executar o aval depositado polo titular da explotación no caso de que non cumpra cos requirimentos para garantir que se adopten as medidas subsidiarias precisas para manter as condicións de seguridade. Esta mañá asistimos en Ribeira a unha nova concentración diante do Centro de Saúde da localidade para reclamar solucións á grave situación derivada da falta de médicos. O persoal do centro sinala que o problema é xa insostible. Lonxe de solucionarse, o problema derivado da falla de médicos na maioría dos centros de saúde do Barbanza semella que se agrava co paso dos días. De nada parecen servir as medidas coas que o Sergas pretende solucionar esta situación, coa proposta de que médicos de segunda residencia na comarca traballen aquí durante a tempada estival. Mentre se agarda pola posible incorporación dos MIR, no Centro de Saúde de Ribeira hoxe faltaban 7 facultativos, o que fai prácticamente insostible esta situación, repercutindo na calidade asistencial. Pero Ribeira non é o único problema. Aquí en el área del Barbanza, creo que no solo hablo por Ribeira, hablamos de todo el área del Barbanza, esto es insostenible. Insostenible para nosotros, insostenible para las consultas de mañana, insostenible para el PAC y dentro de poco insostenible para el hospital. Porque todo esto no nos podemos olvidar que si nosotros no podemos resolver va a repercutir en el hospital. Y si toda esta urgencia que nosotros, la urgencia menor, no la podemos resolver aquí, esto va a colapsar servicios hospitalarios y el hospital colapsado con urgencia menor no va a poder resolver la urgencia que verdaderamente importa. Entonces estamos hablando de problemas realmente serios. O persoal teme que a situación se agrave coa chegada do verán
e o aumento do número de pacientes. La llegada del verano, esto se multiplicará y se multiplicarán las salidas y cada vez será mucho mayor la entrada de pacientes. Entonces queremos reforzar este sistema con un segundo médico y vemos que está siendo inviable hacer esto, pero solicitamos a gerencia que nos escuche porque con tan poco médico es muy difícil. Estamos en espera de que los residentes nuevos que se incorporan, estamos hablando de que los R4 que terminan, pues nos manden alguno para aquí, a ver si nos dan respuesta, porque sin personal este sistema va a ser imposible mantenerlo. Pero o problema tamén afecta ao PAC. También tenemos un problema en el PAC, en el sistema de urgencias de tarde-noche, que pretendemos estar doblados por las tardes y pretendemos reforzar lo que son las fiestas de verano por las noches y ahora mismo en el mes de julio no tenemos ese refuerzo contemplado porque en el mes de julio tenemos un déficit de unas 217 horas que hoy por hoy no están cubiertas ni con doblaje de compañeros de tarde ni con doblaje de compañeros de noche. Entonces no sabemos a día de hoy cómo vamos a conseguir esa cobertura. Dende a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza din que continuarán coas protestas ante a saturación da atención primaria e na busca dunha solución, recollendo sinaturas e axudando a pacientes a presentar alegacións particulares. En Pescadona continúan os problemas laborais. A CIGA denuncia que a empresa conserveira está exercendo represión sindical contra dúas traballadoras representantes da Central Nacionalista. Din que malia os achegamentos que houbo nos últimos meses, as relacións coa dirección volveronse a enfriar. Denuncian, por unha banda, que na planta de Cambados están a castigar a presidenta do comité, que está de baixa médica, que xa tivo que reclamar pola vía xudicial varios importes que lle adebedaban. A elas súmanse agora outras dúas traballadoras a que lle adebedan unha media de 3 ou 4 meses de salario. Pretende con isto dar como unha imaxe de castigo por seren da CIGA que non vamos a permitir. De feito, anunciarvos que se presentou no xulgado reclamación de cantidades e vulneración de dereito frente á empresa con respecto a estas dúas delegadas da CIGA. O que sí se avanzou nesta empresa é que polo menos dende a última movilización as compañeras que están traballando pois cobren o mes seguinte. Polo menos xa foi un pequeno avance con respecto ao modus operandi desta empresa. O novo presidente da Mancomunidade do Salnés convoca o seu primeiro pleno ordinario pro venres da semana que ven. Malia ter tomado posesión no mes de xaneiro e as sesións ordinarias ter que celebrarse cada 2 meses, a toda agora aínda non se fixera ningunha. O anuncio desta convocatoria produciuse esta mañá, apenas unha hora despois de que o PSOE anunciase que ían presentar por rexistro unha solicitude de convocatoria. Os socialistas denuncian que o PP ten secuestrado o organismo comarcal. Advirten ademais de que está ao borde da fractura. Ás 11 desta mañá os socialistas anunciaban que ian presentar no rexistro da Mancomunidade do Salnés unha solicitude instando ao presidente comarcal a convocar dunha vez un pleno ordinario. Unha hora despois, contra as 12 do mediodía, era o propio presidente o que remitía aos membros do organismo comarcal esa convocatoria co orde do día. Para os socialistas é unha manobra sospeitosa. Nos sorprende que unha vez que comunicamos á prensa que hoxe vamos a facer isto aquí a 1:30 da tarde, desde a presidencia da Mancomunidade se envíe tamén tanto á prensa como aos nosos que somos membros da Mancomunidade a convocatoria dun pleno para o vindeiro venres. Os socialistas din que este pleno chega tarde, como as outras dúas sesións ordinarias que se terían que ter celebrado cada 2 meses dende que David Castro é presidente e que nunca se chegaron a producir. Ironizan co argumento esgrimido na convocatoria da sesión do venres que ven, na que a presidencia alega que o retraso se debe á campaña das eleccións europeas. Bueno, non sei que pasou no anterior pleno que tocaba, que era en abril, non? Cando tocaba o anterior. Non sei se quedaba que era Semana Santa ou que acababa de ser a Semana Santa. Entenden que o PP decidiu atrasar este pleno para despois destes comicios por algúns dos puntos que se van tratar nel, como o nomeamento de Isabela Fole como vicepresidenta sendo líder da oposición en Cambados ou a aprobación do soldo de José Manuel Aspérez de Meaño Independente, que percibirá algo máis de 26.000 euros por unha dedicación parcial como delegado de turismo. Lles dará vergonza ao Partido Popular que os veciños e veciñas desta comarca sepan, pero que sepan xa pasadas as eleccións que hai este domingo,
que o que facíamos hasta ahora gratis, en este caso había unha presidenta que levaba tamén a área de turismo e o facía gratis, pero tamén os anteriores presidentes agora vai a facer un tránsfuga cobrando. Seguramente que o Partido Popular prefiere que pasen as eleccións europeas para contarlle aos veciños desa comarca. Os socialistas din que o PP ten a mancomunidade absolutamente secuestrada, sen que o novo presidente se someta ao control do pleno e se entender llaman os concellos gobernados pola esquerda, logo din de ter rachado consenso tras a moción de censura. Advirten que o organismo está hoxe un chisco máis preto da ruptura. Creemos, e desgraciadamente hai algún alcalde aquí que nunha conversación privada, creo que yo dixo o presidente, non creo que vaya a ser satisfactorio para ti como persoa, ao mellor chegar a ser o alcalde que presidiu a mancomunidade cando rachou ca mancomunidade, non? E creo que con este proceder do presidente, creemos que vai por esa senda. Ademais, van propoñer unha modificación dos estatutos da mancomunidade para establecer unha presidencia rotatoria dado o carácter voluntario do ente. Recoñecen agora que foi un erro non ter posto sobre a mesa esa reforma no tempo no que eles estiveron no poder. Concello de Pontevedra pecha a súa modificación de crédito contando co apoio do PP e do Partido Socialista. A negociación permitirá incorporar máis de 10 millóns de euros ao orzamento inicial, que superará así os 125 millóns. Pero eu creo que hai un valor añadido máis, que é ese consenso logrado por parte dos tres grupos políticos e que, por tanto, nos agardamos que este, digamos, marque un punto de inflexión, ou dito de outra maneira, nos agardamos que isto sea o inicio dunha liña de colaboración futura polo ben de Pontevedra entre as tres forzas políticas, porque si, digamos, aparcamos as diferencias, hai moitas cousas que nos unen e, por tanto, hai moitísimo recorrido. González recordou que os conceptos incluídos na modificación ofrecían a tres criterios: proxectos de gastos maduros, compromisos firmes adquiridos ou acordos plenarios aprobados por unanimidade. De feito, apuntou que tanto PP como PSOE aceptaron todos os asuntos que foran incluídos inicialmente polo BNG. A modificación de crédito inclúe dende os convenios coa Comunidade de Montes as subvencións dos clubs deportivos, pasando polos premios Feroz, o Río Verbena, a adquisición de vehículos para as brigadas municipais, obras de emerxencia, proxectos de zonas verdes, ciclos culturais ou grandes festas como Feira Franca ou a obra de reforma integral de Rosalía de Castro. E o BNG celebrará os 25 anos de Miguel Anxo Fernández Lores na alcaldía de Pontevedra. O vindeiro 13 de xuño cúmprense un cuarto de século xa dende que o nacionalista se convertera en rexedor por primeira vez. Baixo o lema 25 construindo o futuro, a formación celebrará varias actividades ao redor da figura de Lores. Entre o momento en que as veciñas e os veciños deciden cambiar o rumbo á cidade e a toma de posesión do alcalde é o momento en que Pontevedra comeza a pasar de ser unha cidade gris provinciana a ser este referente internacional no que estamos hoxe convertidos. Pontevedra cambiou máis nestes 25 anos que moitas outras cidades, ou que a inmensa maioría das cidades, en 50. Foi un cambio rapidísimo. A primeira das actividades será o mércores 12 de xuño. O Pazo de Mugartegui acollerá ás 8 da tarde a presentación do libro Unhas pinceladas sobre Lores. Trátase dun acto aberto á cidadanía cunha conversa entre a xornalista Ana Cabaleiro e os autores do libro, a xornalista María Núñez e César Mosquera. Xa na semana do 17 de xuño, BNG ten previsto publicar 3 vídeos en redes sociais recollendo as reflexións de mozos e mozas que este ano fan tamén 25 anos. Falarán sobre a percepción que teñen de Pontevedra e sobre as súas aspiracións futuras para a cidade. Finalmente, o 22 de xuño ás 8 da tarde, o Teatro Principal acollerá un acto político no que participarán o propio Lores e tamén a voceira nacional do BNG, Ana Pontón. Hoxe presentaron en Poio a programación completa das festas do San Xoán. A volta da publicidade, botamos un ollo ao cartel. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. A formación profesional medra case un 9% na comarca do Salnés. Pro vindeiro curso haberá dispoñibles máis de 1.500 prazas de novo ingreso, moitas delas de FP dual, intensiva e de másteres. Hoxe o conselleiro de Educación visitou as instalacións da empresa Tuneureka en Vila García. Porque somos conscientes da necesidade
de que, por unha parte, as persoas poidan formarse e cualificarse para ter oportunidades laborales nun contexto de transformación, tecnificación progresiva dos procesos de produción, e por outra parte tamén os sectores productivos, as empresas teñen cada vez máis necesidade de recursos humanos cualificados e formados, en definitiva, de bons profesionales, non? E en esa simbiosis de obxectivos, a formación profesional está dando resposta. En Vila García de Arousa, o conselleiro destacou o reforzo de FP Dual intensiva no Centro Integrado de FP CIF Fontecarmoa, con 22 novas prazas no ciclo de grau medio e instalacións eléctricas e automáticas ou un novo grupo de mecatrónica industrial. No que atinxe os másteres, entran novos o de redacción de contidos digitais para marketing e vendas no Fontecarmoa e o de ciberseguridade en contornos das tecnoloxías de información no Instituto IES Armando Cotarelo Valledor. Así mesmo, en FP Dual xeral entran en funcionamento novos grupos do grau superior de Comercio Internacional e Documentación e Administración Sanitaria, con 50 prazas cada un. Na mesma comarca, en Sanxenxo, ofértanse como novidade pro vindeiro curso o ciclo de FP Dual intensiva de automoción, que se impartirá por vez primeira no Instituto de Vilalonga, con 22 prazas. E xa está en marcha a sexta edición do Obradoiro de Viticultura que impulsa a Mancomunidade do Salnés. 8 mozos e mozas reciben formación nun sector cunha alta demanda na comarca. A actividade está se desenvolvendo en Pazo Baión. Precisamente ali, nese mesmo enclave, tivo lugar hoxe tamén un show cooking do Obradoiro de Hostalería do Salnés, fusionando así dúas das actividades máis exitosas que impulsan dende o organismo comarcal. 8 alumnos forman parte da sexta edición do Obradoiro de Elaboración de Viños que impulsa a Mancomunidade do Salnés, un área fundamental na comarca cunha alta demanda de profesionais cualificados. A viticultura ten un valor moi importante porque é un dos recursos económicos precisamente que máis desenvolven a comarca, non? En torno a isto está a gastronomía, está o turismo e, polo tanto, xenera un movimento económico importante. E a verdade é que poder formar a profesionales e a persoas que, de alguma maneira, lles gusta o mundo da enoloxía, o mundo do viño, o mundo da elaboración de viños. O curso ten unha duración de 50 horas cunha parte teórica e outra práctica. Esta se levando a cabo nas instalacións de Pazo Baión, da adega Condes de Albarei. Neste programa participan 8 alumnos. Xa empezamos a ter agora mesmo problemas, que é un problema moi positivo, porque temos moitísima xente traballando dentro do Plan Integrado de Emprego. Ese é o obxectivo, o obxectivo é que os nosos alumnos consigan un traballo de calidade e que poidan encauzar a súa vida e o seu futuro. Bueno, para nós é un orgullo e poder acoller aquí as actividades da Mancomunidade. Xa levamos uns anos facendo e desde logo ser a bodega escollida para nós é moi prestixioso, non? Estamos moi contentos de colaborar. A acción formativa está liderada por 2 expertos no cultivo e tratamento de uva, ao tempo que entran en contacto co funcionamento cotiá dunha adega. Partimos de 2 docentes, eu levaría todo o que sería a parte de elaboración, de análisis sensorial, tanto de controles de maduración, laboratorio, a idea que poidan tocar un pouquiño dende o momento de control de maduración, ter moi claro cando vendimarase a uva e como ir elaborando, moitas prácticas dentro de bodega que sepan moi ben, intentar entender como funcionan a maquinaria, como ter a posibilidade de con unha persona de dentro da adega poder desarmala, no? Que ao final é casi o máis importante. O alumnado de estar moi satisfeito con estas aprendizaxes que lles permiten abrirse a novos horizontes laborais. Gustaríame aprender como se elabora todo o proceso do viño, porque me parece unha opción de emprego interesante para a nosa zona. Entretenido, o sea, interesante, entretenida, ben. O tempo no que se presentaba esta nova edición do curso de viticultura, Pazo Baión acollía tamén hoxe outra das grandes iniciativas da Mancomunidade do Salnés. O alumnado do Obradoiro de Hostalería organizou ali un show cooking co albariño como complemento estrela. Utilizamos unha panceta a baixa temperatura cunha pera confitada que lle vai moi ben con Pazo Baión, queda moi ben. E logo utilizamos un cordero, vai a ir unha paletilla de cordero rellena, vai a ir con un crujiente, unha miloja de patata, e aquí, Condes de Albarei, creo que é un viño que pega prácticamente con case todas as elaboracións. Por outra banda, ao longo deste mes de xuño vanse organizar dende a Mancomunidade outras 2 accións formativas, o curso de digitalización documental e fotogrametría e outro de prevención de riscos laborais.
E o Auditorio Municipal de Ribeira acollía esta mañá o acto de clausura do cuarto ciclo da Universidade de Santiago, unha proposta interxeracional dirixida a maiores de 50 anos. O acto estivo presidido polo alcalde Luis Pérez Barral e director xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria Antón Acevedo. Tamén estiveron presentes no acto a secretaria xeral da USC, Dulce García Mella, e a directora do cuarto ciclo da USC, Esther Olveira. O programa, que comezou a impartirse no curso 97-98, foi medrando en número de alumnos exponencialmente e a súa matrícula a día de hoxe sitúase xa no milleiro. O cuarto ciclo conta con 6 programas distintos: diploma senior, diploma excelsior, programa de seminarios, destacando na ciencia, democratización do coñecemento e cuarto ciclo itinerante. Seguimos con outros asuntos. A Deputación da Coruña e o Concello de Ribeira colaboran no plan de posta en valor do dolmen de Axeitos, un dos principais expoñentes do megalitismo no Barbanza. O obxectivo é mellorar os accesos ao monumento e potenciar a carballeira e toda a súa contorna. As propostas formuladas pola Administración local da que depende o monumento inclúen melloras nos accesos e na protección da contorna do dolmen de Axeitos. Buscarase ademais dar un cambio de sentido ás visitas a este xacemento, potenciando a carballeira que o rodea e dotando o dolmen de maior protagonismo a través de nova sinalética. Procederase tamén a reparar a porta de entrada e realizar rozas periódicas para evitar a proliferación da vexetación. Puidemos ver in situ cos técnicos municipais e cos técnicos da propia Deputación Provincial pois unhas actuacións que pretende facer a Deputación da Coruña para consolidar ese dolmen de Axeitos, facer un camiño novo e tamén mellorar a sinalización da información que pode recibir o visitante cando chega a ese dolmen de Axeitos. Xunto con este monumento, a Deputación da Coruña e o Concello de Ribeira estudan tamén potenciar o castro da cidade, así como a todo o conxunto patrimonial incluído no proxecto da Idade de Ferro. Con respecto ao castro da cidade, pois estivemos falando da posibilidade de que a Deputación da Coruña pois establecese algún tipo de financiamento para que os concellos puidesen levar adiante tarefas de promoción e de posta en valor dos xacementos arqueolóxicos, do patrimonio arqueolóxico ou outro tipo de patrimonio que temos. E Outes homenaxeou o seu veciño Manuel Otero, único español falecido no desembarco de Normandía. O acto, organizado por familiares do soldado e a Asociación de Royal Green Jacket, desenvolveuse no cemiterio de San Xoán de Sabardes, coa asistencia de numerosos veciños e autoridades. O adro da igrexa de San Xoán de Sabardes en Outes acollía a pasada tarde a homenaxe a Manuel Otero, único español falecido no desembarco de Normandía. Con este emotivo acto, a Asociación de Royal Green Jacket quixo lembrar a figura deste outense que emigrou moi novo a Estados Unidos, onde acabou alistándose no exército. O presidente da Deputación da Coruña participou na homenaxe a este soldado, cuxa historia foi recuperada grazas ao historiador Antonio Sende. Hai 80 anos, pois máis de 150.000 soldados de distintas nacionalidades e un galego, o único español e galego que morreu na playa de Omaha, na operación Overlord de desembarco en Francia para liberar Europa do xugo nazi. Unha situación que lle leva a pensar que pasaría si en vez de estar Franklin Delano Roosevelt tomando a decisión de liberar Europa, tuviera que tomar esa decisión Donald Trump. Pois probablemente estaríamos todavía baixo o xugo nazi. Ademais, o alcalde Manolo González e o presidente da Asociación de Royal Green Jacket, Manuel Arenas, sumáronse a este recoñecemento numerosos familiares e veciños que quixeron así render homenaxe a este heroe, ata hai pouco anónimo, que perdeu a vida con tan só 28 anos por defender a democracia en favor dunha Europa libre e en paz. É tan importante hoxe este día, este homenaxe, donde un galego deu a vida por esos valores e donde hoxe Galicia disfruta precisamente desos valores nese espazo de seguridade e liberdade que se chama Unión Europea. Creo que cobra moitísimo valor vir a facer este homenaxe a un home e a todos aqueles que diron, como digo, a súa vida para que pudiéramos disfrutar da mellor etapa de tranquilidade, xustiza e paz que leva a disfrutar do mundo. O acto culminou cunha ofrenda floral ante a sepultura onde descansan os restos de Manuel Otero. A Academia de Baile Kitis Katis de Noia organiza por terceiro ano consecutivo o seu festival benéfico. Vai ser o día 15 no Sociedade Liceo. Todos os fondos recadados destinaránse ás asociacións Fundame e Aspoc.
O próximo luns sairán a venda as entradas para o Festival Benéfico de Kitis Katis. Poderánse adquirir no Liceo de Noia por tan só 4 euros, que darán dereito a gozar dun espectáculo de primeiro nivel inspirado nas décadas dos 70, 80 e 90. O festival este ano está dedicado a aqueles maravillosos anos, os 70, 80 e 90, e van a participar un total de 120 rapazas que nos van a facer disfrutar dos seus bailes destas épocas e, como sempre, esperamos que sea do disfrute de todos. Os fondos recadados irán novamente destinados a financiar proxectos das asociacións benéficas Fundame e ASPOC, dedicadas á investigación de enfermidades raras. Con lo recaudado en este evento, pues se va a participar en todos los proyectos, ¿no? Esta semana, por ejemplo, empezamos dos proyectos muy ilusionantes en el hospital, que son el de cine, que se hace en el auditorio del hospital, y el proyecto de Emocionarte, que es la primera vez que lo vamos a hacer en la UCI pediátrica. Entonces, bueno, es una forma de ayudar a todos los niños que son enfermos de larga duración y que, bueno, pasan mucho tiempo en el hospital y le podamos hacer el día a día un poquito más llevadero. Agradecer un año más a Kitis Katis, a todos los niños, a Luisa, a Luis, por un año más apoyar la investigación, porque es importante para todos y sobre todo para las enfermedades raras, y que nada, que os esperamos ese día encantados a todos. O aforo do Liceo rolda a 650 localidades. Dende a organización non dubidan de que se encherán de contado, como en anos anteriores. 6 días de festa no Concello de Poio para conmemorar o San Xoán. O Goberno local deseñou unha ampla programación coa colaboración de numerosos colectivos do municipio. As actividades desenvolveránse do día 22 ao 27, coa xornada do 23 como día central. Do 22 ao 27 de xuño, o Concello de Poio mergullase nas festas de San Xoán. Unhas festas que nos entendemos que nacen dos propios veciños, nacen dos propios colectivos, coa idea de que disfruten, en este caso, pois todos os nosos veciños e veciñas do noso concello. Creemos que é unha programación que está pensada para todos os públicos, é dicir, hai actividades en este caso, pois para os máis pequenos da casa, para maiores, concertos. Se intenta levar o San Xoán a distintos lugares do noso concello, incluso a lugares donde antes nunca estuveran antes. O sábado 22 comezará a programación coa lectura do pregón. Desta volta correrá a cargo de Rafa Cabeleira, xornalista e colaborador habitual en medios de comunicación e, ante todo, veciño de Campelo. Tamén se entregarán os premios aos mellores deportistas da tempada 23-24. As festas en Xoán antes eran aquí no campillo do monasterio, e este ano queremos, o propio día do pregón, pois facer un recordo a esas festas que se facían antaño no noso concello, e ese día pois vamos a ter a actuación dun trío musical, pois tamén pois para facer un remember, un recordatorio do que eran as festas no que era o campiño no seu día. O domingo 23, véspera de San Xoán, será a xornada central. Non faltarán neste día as paradas tradicionais da celebración, como a recollida das ervas, as fogueiras ou a tradicional sardiñada. E xa pola noite na seca, pois vai a ser o que é a sardiñada e o que é a actuación da Orquesta Players, e antes do inicio da fogueira pois vamos a ter pois un espectáculo de luz, de prendido e demais. Concertos, misas solemnes, orquestras e pasarrúas completarán a programación durante toda a semana. O día 27 será outra das citas máis agardadas, a festa infantil. De novo, a festa dos nenos, vai a ser nas inmediacións do que da seca, do campo das festas, con hinchables de auga, animación, música, actuación de Javi Solla, e ese día está pensado para o que son os máis pequenos da casa, que o ano pasado tuvo moitísimo éxito, e esperemos que este ano pois repita. Dentro desta programación do San Xoán 2024, Poio inclúe outras actividades como certame de corais no Mosteiro de Poio ou as exposicións Arias Xidas e maquetas do patrimonio cultural, tamén no Mosteiro. Cambados celebrou hoxe a súa xa tradicional carreira dos Institutos Memorial Alejandro García Fariña, organizada polos Institutos Francisco Asorei e Ramón Cabanillas. A cita congregou a máis de 700 rapaces que percorreron ao redor de 3 kilómetros do centro da vila cambadesa. A carreira comezou na praza de Feciñáns e os corredores completaron o circuito ata o centro Cabanillas. Ademais do alumnado dos dous centros organizadores, tamén participou na cita o Colexio Salesiano a Merced. E falamos agora de remo. A falta de 3 semanas para o inicio dunha nova temporada da ACT, Cabo de Cruz prepárase para competir un ano máis na liga máis importante do remo a nivel España. A embarcación masculina espera mellorar o seu 6º posto na xeral do ano pasado. Outro ano máis, o Club de Remo Cabo de Cruz prepárase para competir na máxima competición do remo a nivel nacional. Este ano farao ademais por partida dobre.
A embarcación masculina na Liga Euskolabel sumarase este ano a traíña feminina na Euskotren, sendo ademais o único barco galego nesta competición. Dende o club oirense mostranse cautos, aínda que as expectativas son moi positivas. As expectativas que nos marcamos, evidentemente, sempre se di o non descender, pero o equipo non lle chega, non é suficiente para todo o esforzo, para todo o traballo que hai durante todo o ano, tanto para un equipo como para outro. Recordamos que hai un equipo na Euskotren e outro na Euskolabel, e os dous equipos teñen gana de sempre superarse, dar un pouquiño máis. Intentaremos pelexar por o posto parecido do ano pasado, porque, evidentemente, non solamente cambiaron as nosas condicións, sino que tamén cambiaron as dos outros equipos. Penso que ambas as dúas plantillas están bastante ben, pero vai depender tamén de como levemos as regatas, a cabeza tamén vai influir, como o ánimo, evidentemente tamén como este o rival. Somos, ao final, o Cabo de Cruz, non somos grandes equipos, temos que tamén saber cal é o noso sitio, simplemente aspirar ao máis alto que poidamos. Na embarcación masculina houbo este ano bastantes cambios, aínda que no club confían en poder igualar cando menos o sexto posto acadado pasado ano. Houbo bastantes baixas que tamén se supliron con novas altas. Eu penso que a relación peso-potencia do barco mellorou, a pesar de todo, pero, como xa dixen, cada ano cambia tamén o rival e hai que esperar a ver como están os rivales tamén. Galicia acollerá este ano un total de 4 regatas. As dúas primeiras abrirán xa a competición. O día 29 de xuño coa disputa da 8ª bandeira Cidade da Coruña. O día 30 coa terceira bandeira Concello de Bueu. As outras dúas citas terán protagonismo no Barbanza. Será a fin de semana do 20 e do 21 de xullo, coa celebración da segunda bandeira Barbanza Arousa en Ribeira e a 34 bandeira Concello de Boiro, respectivamente. Rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí e pasen bo fin de semana.